metal está en loita. Patronal, escoita, o metal está en loita. Patronal, escoita, o metal está en loita. A concentración tivo lugar esta mañá fronte á sede da FECA, a Federación Comarcal de Empresarios Arousáns en Vilagarcía. Os traballadores do sector do metal, apoiados polos sindicatos CIGA, Comisións Obreiras e UGT, movilizáronse para reclamar un convenio digno que contemple melloras salariais para os traballadores do sector da provincia de Pontevedra. Os sindicatos e a patronal continúan sen poñerse de acordo tras 5 meses de negociación do convenio que rexirá o sector durante os próximos 3 anos. Tal e como nos explicaba esta mañá o representante da CIGA, son varias as cuestións que rexeitan do convenio que lles propuxo a patronal. Incrementos salariales por debaixo do coste da vida, reducirlle os contratos de formación no tema salarial, vale? Hasta ahora son 707 euros o salario mínimo profesional, queren pagarlle aos rapaces 530 euros, vale? Sin revisión salarial, entonces eso non é de recibo. De feito, a patronal na súa página web anuncia que efectivamente no ano 2016 tuveron unha facturación de 11.800.000 euros, o sea, un 1,8% máis que no ano 2015, e iso non se está vendo na mesa de negociación. Aseguran que non aceptarán estas condicións e que seguirán movilizándose de non entrar en razón a patronal, exixindo un acordo que garanta o poder adquisitivo dos traballadores. Non garantiza o poder adquisitivo porque non recolle a cláusula de revisión salarial, que é unha das cousas máis importantes que ten que recoller un convenio. O tema da subrogación, vale? Que as empresas que poidan coller algún tipo de concesión administrativa ou se non administrativa privada, que os traballadores poidan garantir o seu posto de traballo, que non perdan o posto de traballo cando a empresa se vai. E tamén no tema das empresas multiservicios. Desde a reforma laboral o que estamos observando que hai empresas multiservicios que non se acollen a ningún tipo de regulación. Quer decir que teñen convenios de empresa e que son inferiores ao convenio provincial de Pontevedra, co cual eso é un nicho de contratación en fraude de lei e é un nicho de precariedade. Nós o que intentamos neste convenio, regular todo eso, que esas empresas se poden acoller ao convenio provincial, que é o máis ótimo e o máis garantista para todos, non? Mañá xoves terá lugar a próxima reunión entre sindicatos e patronal na que os traballadores agardan que se desbloqueen as negacións e se poida chegar a un acordo que combata tamén a actual reforma laboral, algo no que coinciden os 3 sindicatos.